Manos Unidas conta con nova sede en Lugo. Hoxe abría as súas portas fronte ao Seminario Diocesano. Manos Unidas trabaja con dos vías paralelas. Una es la sensibilización y otra es la recaudación de fondos. A ONG Católica reuniu autoridades e persoas voluntarias na inauguración das instalacións. Son 40 metros cadrados distribuídos entre recepción, despacho, aseo e unha sala de xuntas. Donde nos reunimos las voluntarias pues para planificar, para evaluar, para ver qué vamos a hacer. Entre os convidados, a misioneira Rosina de los Reyes, que veu a Lugo para explicar os proxectos de Manos Unidas no Congo. Normalmente Manos Unidas coge proyectos de desarrollo, todos, sea de agricultura, sea de agua, que ahora está pues con muchísima necesidad. Na provincia conta con delegacións en Monforte, Sarria, Ribas de Sil e Fonsagrada. Nela reúne unha trintena de voluntarias. Nos comentaban hoxe na inauguración precisamente que un dos principais problemas que hai en algúns países subdesenvolvidos non curiosamente comer, senón a auga, non? Entonces, bueno, pois unha das actuacións que se fan a través desta entidade é financiar proxectos en países subdesenvolvidos. Por eso creo que é importante que teña un novo local, un punto de referencia dende o cal partan esos proxectos tan importantes. En Lugo traballan a prol dos dereitos humanos dende finais dos anos 80.